Campiona do Aberto de Villarda, 2017-373, Cristina! E non me podo alegrar máis que hoxe darlle o primeiro premio da Villarda, e porque non lle podemos dar un primeiro premio a un referente cultural de toda a Terra Chá. Primeiro premio para Carlos de Begonte. Ahí está. Segunda, pero primeira campeona emocionante. Segunda clasificada, Vanessa.